Baixo bueno, pues esta semana temos bastante actividade informativa e a verdade é que estamos en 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 fase de finalización de unha serie de proxectos nos que levamos traballando xa moitos meses, algúns deles desde fai máis dun ano e que e que bueno, pues vemos empezamos a ver como como xa dan os seus froitos e iniciativas que puxemos en marcha desde cero eh, por parte deste goberno, como pode ser unha delas que eu creo que é moi importante, non? E recollen os medios de comunicación que é o transporte metropolitano. Eh, a adhesión da estrada á área metropolitana de Santiago é unha, unha decisión que, por suposto, foi xa consensuada que a consellería fai aproximadamente un ano e medio, co anterior conselleiro Agustín Hernández e o xo alcalde de Santiago. En aquel momento entendíamos que bueno, a estrada ten unha conexión é importantísima con Santiago a todos os niveis, estamos falando que somos área sanitaria de Santiago, por lo tanto a nivel sanitario temos unha vinculación directa con Santiago, pero estamos falando tamén que a nivel administrativo temos unha vinculación moi estreita a nivel educativo, a nivel universitario, a nivel de servicios, e sobre todo a nivel laboral tamén, non? Hai moitísima xente que se desplaza habitualmente a Santiago de Compostela a facer todo este tipo de trámites, xestións ou traballo, non? Por iso Eh, entendíamos que había que esforzarse por conseguir unha mellora da comunicación en dous ámbitos. O primeiro deles, o primeiro deles é por, por suposto as vías de comunicación, entendemos que a autovía eh xa o dixen publicamente, ten que ser un obxectivo eh prioritario de cara aos próximos anos. Eh, temos que conseguir eh acadar un compromiso real e o, o presidente da Xunta se ten que posicionar en relación a esa infraestructura, tenemos que é necesario eh, neste escenario de melloría económica, pois pues creo que é o momento de empezar a falar de forma clara dese proxecto. Pero, ademais, eh, necesitamos no século XXI apostar polo transporte público. Non? Eu creo que aquelas, aquelas vilas, aquelas ciudades que apostan polo transporte público eh, son vilas que eu creo que apostan tamén pola mellora da calidad de vida dos seus veciños. Non? E en ese caso, pois, eh, víamos moi lonxe a posibilidad de que a Estrada se incorporase a área de transporte metropolitano porque sería o único caso en toda Galicia que un concello de distinta provincia se adira a unha área metropolitana dunha provincia diferente pero eh, se salvaron todos os obstáculos e traballou de forma intensa e a día de hoxe eh, temos a sorte de poder decir que a Estrada xa remiteu o seu compromiso de adhesión a esa área de transporte metropolitano e, por lo tanto, eh, a comisión de esa área de transporte eh, aprobará a adhesión do Concello da Estrada a firma do correspondente convenio e a posta en marcha xa do servicio de transporte metropolitano con Santiago. Que ventaxas vai a ter isto por nosos veciños? Pois, eh, basicamente, ademais das moitas ventaxas, a, a resumiría en tres. Non? Unha millora das infraestructuras en materia de eh, transporte que temos na estrada, mellora das marquesinas, mellora dos dos dos, dos espacios onde se van a colocar de, de forma accesible todos os horarios. En segundo lugar, moi vinculado a isto, unha mellora e unha regulación estricta dos horarios de transporte, tanto de saída desde a estrada hasta Santiago como de de, de Santiago á estrada, por lo tanto, eh, algo que eu creo que era moi necesario e temos teño aquí nun documento que remitiron os usuarios 380 firmas de usuarios do transporte que se queixaban por as frecuencias do, dos viaxes a Santiago e se queixaban tamén polo precio, eh, polo excesivo precio dese, dese transporte, eh, bueno, pues, eh, creo que a, a incorporar un área de transporte metropolitano millora de forma fundamental esas eh, horarios de conexión con Santiago, donde vai a ser a propia Xunta de Galicia que establezca e estipule todos os horarios que ten que cumplir a empresa que realice o transporte e, en terceiro lugar, que eu creo que é o aspecto máis importante, é o aforro sustancial no custe eh, do billete que van a ter que pagar os usuarios. Non Estamos falando que que, unha, que a tarxeta co bono de, de transporte, que tarxeta de transporte metropolitano, vamos a ver como o billete vai a pasar de custar 2,80 euros con 80 a un euro con 80 non estamos falando de, mai, de un euro de, de rebaixa no transporte que estamos eh, que supón un aforro dun 40% eh, que eu creo que bueno, pues, eh, nos tempos que corren é unha, é unha, unha moi boa noticia non para os usuarios para esos usuarios que, que, que temos cuantificado que son 40.000 viaxes o ano os que se fan entre Santiago e a Estrada en transporte público non por eso É unha grandísima noticia, vamos a conseguir mellorar as condicións eh, de forma sustancial e, ademais, vamos a conseguir un aforro que vai a ser do 40% para aqueles que utilicen o transporte metropolitano, pero que, ademais, a persoa que pague o seu billete que a de transporte na estrada e pague ese euro con 80 para desplazarse a Santiago, a día de hoxe son 2,80, pasará a 1,80 euro, con Ese usuario, cando chega a Santiago, vai a ter durante unha hora e media a posibilidad de conectarse co transporte urbano de Santiago, que se, eh, ten un coste de billete de 60 céntimos, de forma gratuita, porque é outra das ventaxes da adición a este convenio, e é que eh, o usuario do transporte metropolitano ten o primeiro viaxe en transporte urbano gratis, non? en ese caso o aforro eh, que se vai a supoñer vai a superar o 60% de aforro ás persoas que utilicen este tipo de, de transporte. Así que creo que a grandísima noticia, eu creo que posiblemente sexa unha das grandes decisións que se tomou durante este mandato e da que eu me sinto especialmente satisfeito e sei que esta decisión ademais o que vai a promover e o que vai a provocar é que todavía máis xente se plantexe pois, pues, utilizar o transporte público, o transporte urbano, eh, para desplazarse a Santiago, co que eso supón un aforro de costes importantísimo, pero tamén un aforro en materia medioambiental, non? que eu creo que tamén é importa, moi importante. E en relación a, a outro proxecto no que levamos tamén traballando moitos meses, esta semana tuvemos tamén unha moi boa noticia que, eu, eh, que pues, quero tamén trasladar, que é, eh, digamos, a finalización do trámite administrativo do proxecto de, da Bayuca non? o proxecto de, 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 da Bayuca de, de convertir ese, esa zona tan importante no ámbito urbano da estrada pasar de ser un campo de fútbol a ser unha zona de, de prestacións de servicios públicos ten unha importancia vital para o noso futuro non? e, e cando digo que ten unha importancia vital o digo porque a estrada ata, ata o día de hoxe nunca, tovo, nunca tuvo ningún solo metro cuadrado de terreno de titularidade pública para poder ceder ás administracións para construir os edificios e as infraestructuras que a estrada necesitaba. Por que a estrada non ten unha residencia de maiores? entre outras cousas porque non podíamos cumprir o primeiro condicionante que era poñer a disposición da xunta de Galicia os terreos necesarios para construir ese centro. Porque a Estrada non ten un centro de saúde nun espacio que pode ser accesible que poida ter unhas boas condicións para os seus usuarios? Porque nunca tuvemos a posibilidad de ter terrenos para poñer a disposición da xunta? Porque non temos unha segunda guardería? Porque tampouco nunca tuvemos os terreos para poder ceder. En definitiva, porque non temos os xulgados? unificados e non temos un xuzgado número un en nun sitio insuficiente e un xuzgado número dous en un sitio provisional cando xa hubo unha consignación presupostaria para construir o novo edificio judicial da estrada porque o Concello non tuva a capacidade de poñer os terreos a disposición da xunta para a construcción desa infraestructura. Que quere decir isto? pois que, que, ca, eh, ca xogada, ca, co movimento estratégico que fixo este goberno de construir a nova instalación, o novo campo de fútbol, na zona deportiva, que é onde temos concentradas todas as instalacións deportivas da estrada, conseguimos liberar os terreos da Bayuca para convertir esa zona na gran zona, na gran espacio público para construir as infraestructuras que a estrada necesita. É proba deso, é que eh, xa estamos traballando de forma moi intensa porque a xunta está pendiente de que lle cedemos esa primeira parcela na Bayuca para a construcción da nova gardería infantil, que vai a ser unha inversión que vamos a cometer conxuntamente a xunta e o Concello e onde vamos a invertir 700.000 euros para crear cinco unidades novas de infantil para os nenos que se quedan fora eh, porque non hai matrícula suficiente na gardería infantil, na gardería municipal que temos en Figueroa. Non? A día de hoxe, este ano, Foron máis de 30 familias as que, as que se quedaron fora por exceso de matrícula e esas 30 familias, máis outra xente que nos queremos que, que eran susceptibles de incorporarse a unha nova gardería o van a poder facer a partir do curso 2016-2017 porque este goberno fixo a xestión para crear o espacio e o solo eh, no entorno da Bayuca para a construción destas novas infraestructuras públicas. Non? Así que, outra grandísima noticia, porque hoxe, eh, esta semana, rematamos o proceso administrativo para reconvertir a Bayuca nesa zona de prestacións de servicios públicos. Agora, eh, fixemos a aprobación provisional dese plan eh, sectorial de servicios públicos, o mandamos a Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva, Temos o diñeiro para facer o proxecto de urbanización, para transformar toda esa zona, crear un novo vial de máis de 20 metros, eh, 20 metros de ancho, dar todos os servicios e todas as infraestructuras necesarias para conectar na rede de abastecemento de agua, sanamento, calquer eh, proxecto que se crea futuro, nas parcelas resultantes dese de novo desarrollo, e a partir dai, pues, eu creo que podemos decir que gracias ás xestións realizadas, pues, a Estrada vai a ter coberta as súas necesidades de solo, en espacios públicos de forma indefinida, porque seguramente non seremos capaces de eh, ter a necesidade de edificar tantos metros cuadrados como os resultantes desa nova parcela da Bayuca que supón poñer a disposición desas infraestructuras máis de 20.000 metros cuadrados de espacio público para a súa construcción. Non? Así que outra grandísima noticia e esperemos xa poder comezar as obras nun espacio razonable de tempo tan pronto a xunta resolva esa aprobación definitiva que non debía demorarse máis alá eh, aproximadamente de dous meses para o inicio destas de obras.